Debe ser un camión, me imagino, que tirou cos cables e, claro, ao quedar sin cable non temos Movistar. Estas líneas dependen todas de Movistar. Non hai veciño por aquí que non tuvera problemas durante unha temporada de cobertura. A solución que nos dá é: os postes están podridos, teñen unha pegatina roja, non se suben hasta que cambien os postes. Protección Civil ven cada 6 meses ou cada 7 meses a talos porque os postes baixan e veñen camións que pasan por aí e tíranos. E ao que lle toca a lotería dos veciños, o cable que tiran queda sin línea. Vamos a resistir, vamos a resistir. Bueno, acabades de escoitar as queixas de hai tan só unha semana destes veciños de Fontecarmoa en Vilagarcía. Daquela, cando falamos con eles, xa levaban alrededor de mes e medio, atención, mes e medio, sen liña telefónica nin internet. O motivo cal é? Pois a mala situación, a situación precaria dos postes que están podrecidos e tamén do cableado que sobrevoan en moitas ocasións, como estades vendo, pois camiños e fincas. E o gran problema ven cando vehículos de gran tamaño pasan pola zona, porque se enganchan neses cables, acaban tirándoos o chan e aí cando eles quedan sen conexión. Pois ben, hoxe, unha semana despois, volvemos falar con estes veciños que nos din que 2 deses postes sí que foron cambiados por uns novos, pero non así o cableado. E sí, tristemente volveu a ocorrer, porque un camión de obra volveuse enganchar con eses cables e volveu a ocorrer a desfeita. Din que están completamente desesperados, fartos da situación e que se non lle dan unha solución inmediata non vai ser a última vez que ocorre. Piden axuda de novo no Tu Denuncias de hoxe. Casi sirve para poñer ali e facer de cierre da entrada. Mira, igual yo deixaron para eso. Carlos, volvemos a Fontecarmoa aquí en Vilagarcía unha semana despois polo tema da conexión a internet e da liña telefónica. Lonxe de haber novidades para ben, neste caso, seguides ca mesma situación, non? Sí, está a mesma situación coas novedades que, como vedes, temos máis cables colgando aí. Alguén enganchou outra vez os cables e tirounos e veu Protección Civil, claro, Protección Civil non retira, están aí. Como quitachedes vos na tele, parece que é un foco de atracción, é un xoguete pos camións e volven a facelo. Bárbara, vemos que este poste ás nosas costas está cambiado, pero os cables polo momento seguen colgando e seguen baixos. Sí, efectivamente, viñeron os camión, cambiou os postes, este máis o que hai diante, os dous cambiaron, nos puxeron os novos, pero non seguimos sin servicio. Despois do 3 de diciembre que estamos sin servicio. Porque ahora viñeron os técnicos de Movistar e din que teñen que traer un camión grúa para poñer os cables. É dicir, que estamos igual sin solución. Eu penso que a cousa que vai para bastante largo. Outro problema que sempre expoñíades é que os cables quedaban, cando caen, directamente, como vemos aquí, colgando. Sí, aquí, xa ves, están colgando, romperon, quedaron colgando e aquí quedaron. E incluso eso, para ir andando, que aquí non hai aceras ni nada, aos peatóns para apartarte, e tropezas cos cables, están todos tirados por aquí. Veñen os coches, é un peligro. Aquí hai moita xente maior, non podemos ter estas gincanas. Bárbara, por aquí está o cable directamente arrimado, probablemente foi algún veciño. Sí, caíron porque os engancharían e seguramente algún veciño aportounos pa un lado porque estarían polo medio da carretera e, claro, botarnos pa un lado porque están por todos lados. Cando non é un, é outro, porque, claro, ao estar baixos os cables, enganchanse e, claro, sempre temos a mesma historia. Algún veciño ten que quedar sin línea. Desde a semana pasada que estuvechedes, estes están máis baixos. Dentro dunha semana, dentro de 15 días, vendrá alguén, engancharaos e tirará máis cables. E isto vai a ser continuamente unha pesadilla, porque continuamente vamos a estar nas mismas. E ao que lle toque dos veciños, pois tocaralle e quedará sin fibra.